Deputación e Concello de Rianxo asinan o convenio para construir a nova casa de acompañamento aos maiores no municipio. O centro terá 59 prazas e un modelo de atención de proximidade. O presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso, e o alcalde de Rianxo, Julián Bustelo, asinaron esta mañá o convenio de colaboración para a cesión dos terreos nos que se levantará a casa de acompañamento a persoas maiores CAM do municipio rianxeiro. Este é un paso máis que dan as dúas administracións para facer realidade este centro residencial público que será supramunicipal despois da aprobación do Pleno da Deputación. Empezando xa tamén cos primeiros estudos xeotécnicos e demais información para diseñar ese proxecto construtivo no que agora nos entraremos, pero en todo caso, como dixo, un paso máis neste importante proxecto que, por un lado, atende unha demanda histórica do noso municipio, pero tamén da nosa comarca, onde este tipo de infraestructuras que atendan aos nosos maiores escasean, e ademais faino con este novo modelo que a Diputación ven impulsando durante estes últimos anos, con estas tres residencias en Rianxo nas Pontes en Ordes, un modelo novidoso que fuxe deses outros modelos e que ademais tan desafortunadamente tanto conocemos na pandemia, neses momentos tan delicados. O edificio levantarase nunha parcela municipal de 6.000 metros cadrados situada na rúa Rianxiño ao carón do IES Félix Muriel e valorada en máis d'1 millón de euros que cede de forma gratuita ao Concello. Trátase dun proxecto moi agardado e importante para a Deputación. Estamos a falar dun proxecto que pretende facer xustiza con aqueles que nos, e aquelas que nos deron todo o que hoxe temos, non? E, por tanto, involucrarnos en crear un modelo radicalmente distinto que fuxa do modelo hospitalario ao que se refería o alcalde e que busque, como fixemos, involucrar a todo aquela que intente innovar para facer unha residencia que se parezca o máis posible ao seu fogar, pois creo que estamos logrando ese objetivo, estamos absolutamente ilusionados, con moitísimas dificultades, porque a verdade é que o custe é enorme, non? Estamos a falar de que nesta residencia a Deputación vai investir nos próximos anos 30 millóns de euros, vai a sufragar coas plazas a prezos razoables que todo o mundo poda pagar, pois a diferencia a vai a pagar a Deputación. En que unha plaza custe 3.000 euros, pois a persoa lle vai a costar 1.500, por poner un exemplo máis ou menos, porque é un precio público, pero o resto o pagan os veciños da provincia. O modelo priorizará a atención de proximidade centrado nas persoas e estará preto do lugar de orixe dos maiores que habiten nel. Vamos complementar a oferta pública galega de residencias de maiores para aquelas persoas que non teñen satisfeita esa necesidade, falamos de 4.000 solo nesta provincia, que queren e non poden, e a Deputación vai a estar para eso. E terceiro, que o queremos facer de unha maneira absolutamente distinta, preguntándolle a quen sabe, a quen leva anos propoñendo cousas, pero que nunca se les fixo caso porque ten un coste alto. Que entendemos que se temos que deixar de facer máis aglomerados en carreteras, ou se temos que ralentizar esas inversións, ou esperar a que unha acera siga estando fea durante 10 anos, pois preferimos que a xente que o necesita este cuberta. Nunha residencia que vai a ter pois vivendas individuais, módulos individuais, onde unha persoa vai a ter a súa pequena cociña, vai a ter a súa pequena salita, a súa habitación para recibir a súa familia, para recibir os amigos, amigas, vai a ter a posibilidade de ter unha mascota. Algo que non é posible ter ou conseguir nunha residencia. Esta casa de acompañamento a persoas maiores terá 59 prazas distribuídas en 4 unidades de convivencia independentes. Módulos individuais que estén conectados entre sí e que teñan espazos comuns que, ademais, integren usos e actividades de todo o Concello. É dicir, que unha persoa maior non se vai a aislar nunha zona de Rianxo e se acabou a súa vida. Non, aí empeza ou continúa a súa vida. Vai a seguir vendo os mesmos veciños e veciñas porque vai a ter espazos que compartir con xente de Rianxo que vai ali a expoñer os seus cadros, ou que vai ali a presentar unha novela, ou un parque infantil onde os rapaces e rapazas señan tamén o entretenimento dos maiores que disfrutan vendo aos rapaces. Non? É absolutamente innovador e creo que vai a ser un modelo moito máis parecido ao modelo nórdico que todos idealizamos, pero que creo que vai incluso un paso máis alá. O centro contará ademais con servizos de atención médica xeriátrica, psicología, traballo social, terapia ocupacional e fisioterapia. Tamén disporá de tecnoloxías avanzadas destinadas a reforzar a seguridade, a autonomía e o confort das persoas usuarias.